palabra o señor branco parga. Boa tarde, señor presidente, señor diputadas, señor diputados, compañeros sindicalistas de Navante. Esta interpelación ten a ver con unha proposición de lei eh, aprobada por unanimidade, repito, por unanimidade neste Parlamento o pasado 29 de febreiro que tiña unha resolución moi concreta a respeito da estación actual de Navantia na Ría de Ferrol. O que quere facer o BNG con esta interpelación é testar o grau de cumprimento da Consellería de Economía e Industria e, consecuentemente, do Goberno do Estado a respecto de proposición de lei aprobada, como dixen anteriormente, por unanimidade. Lembrar, para situarmos o problema, que na Bantia, na Ría de Ferrol, é o motor económico non só da Ría, senón de toda a comarca. Un motor económico que está ferido e que está quedándose sen carga de traballo. Dende que goberna o Partido Popular na Galiza, dende que goberna Feijó, na comarca hai máis de 4.000, hai 4.000 parados e paradas máis. E hai nos dous últimos anos menos de 1.800 habitantes. Se non hai actuacións políticas concretas para darlle, dotarlle carga de traballo a Navantia, esa comarca que leva penalizada por decisións políticas 28 anos vai morrer de morte natural. E son decisións políticas porque estamos a falar dunha empresa pública estatal unha empresa pública que ten centros produtivos en outros sitios do estado, en outros territorios. En concreto ten 4 centros ou tres centros produtivos, mellor dito, e as oficinas centrais de Madrid. Para sabermos o valor específico de Navantia na Ría de Ferrol, dar unha referencia que supoño que a Consellería terá, que nos últimos 4 anos, 2008-2011, Navantia na Ría de Ferrol, antes de impostos, tivo de beneficios máis de 67 millóns de euros. 67 millóns de euros antes de impostos entre os anos 2008 e 2011, cando o grupo Navantia, nese mesmo tempo, no conxunto das súas instalacións, perde máis de 300 millóns de euros. Non vou dar, non vou dar referencias doutros centros de, traballo por non ferir sensibilidades territoriais. Porque quero trasladar que o único centro de Navantia de todo o Estado que dá beneficios nestes últimos 4 anos é na Bantia da Ría de Ferrol. E que decía esa proposición de lei que hoxe imos saber o seu grado de cumplimento? E aprobada por unanimidade tamén co voto do presidente do Goberno da Xunta, do señor Fijó. Demandábase do Goberno do Estado o inicio inmediato de negociacións para o do veto astano. Supoñemos que estarán iniciadas. Nós, desde logo, non temos noticias. Temos a dúbida. Veremos despois que resposta temos. Pero non, suponemos que estará, porque é inicio inmediato. No punto segundo, inclusión nos orzamentos do Estado deste ano 2012 a contratación da sexta fragata F-100. Eso xa sabemos que non figura, e máis tiña que figurar, isto non podía aparecer en outra partida, que especificamente, isto sabemos que está, isto non se cumpriu. Nos orzamentos do Estado non aparece a sexta fragata. Eso xa Se pode constatar perfectamente, pode facelo calquera persoa. Presentación no prazo dun mes do plano industrial comprometido pola SEPI nos acordos de 2004, que foron a reconversión, a segunda reconversión importante de Navantia. Anteriormente a anteriormente a Izar, despois Navantia. Ese plano industrial no prazo dun mes non temos conhecimento da súa presentación. Entendemos que está incumprido. Logo veremos a resposta. A toma de decisión no prazo dun mes da construcción do dique flotante que demanda toda a sociedade da comarca de Ferrolterra, como se pude ver, ver na manifestación do 6 de novembro en Ferrol, antes, da, antes da, da selección do 20 de novembro, que ali estaba tuticuantia en Ferrol. No abano político e no abano sindical. Do dique non sabemos nada, esperamos contestación do conselleiro. Pero tamén se demandaba da xunta galiza presentar no Parlamento Galego, no prazo dun mes, dentro do 29 de febreiro, o proxecto de centros de reparacións navais da Ría de Ferrol comprometido polo señor Fijó en abril de 2009, en campaña electoral, no denominado contrato con Ferrol, é repetido nun Consello da Xunta realizado en Ferrol en marzo de 2011. Ese, ese, ese proxecto que teña o prazo dun mes constatamos que non foi presentado neste Parlamento. Por lo menos a este grupo parlamentar non chegou ninguna información. Tamén no prazo de mes a Xunta Galicia debería presentar no Parlamento Galego unha proposta concreta de cumprimento da lei do sector naval de Galiza, a lei 4.010, aprobada tamén por unidade neste Parlamento. Tampouco reconhecemos pasado ese mes amplamente esa proposta concreta. En definitiva, hai cousas que xa vemos que non se cumpriron, hai cousas que non sabemos, unha delas importantísima, o dique flotante, hoxe, Navantia na área de Ferrol necesita, precisa dese dique, Navantia, cando dín os resultados económicos, é para darse, cando dín os resultados económicos, é para darse conta de que dá beneficios, e unha das seccións eh, máis importantes na é o sector de reparacións, especializado nos últimos 20 anos no tema de gaseiros, de metaneiros. Repáranse nos exteriores de Ría Ferrol máis de 20, entre 20 e 30 metaneiros ao ano, pero efectivamente a navegación vai evoluindo e cada vez eses buques teñen maior dimensións. Navantia ten unha limitación por os diques que ten, o dique maior que ten na en Ferrol son de 350 metros de eslora e 50 de manga, e ten tres diques máis de pequeno tamaño, pero o dique máis grande xa non chega para reparar os metaneros de última xeración, que permitiría garantir no sector específico de reparacións que é especializado na Vantia a topar carga de traballo no futuro. Nos agardamos a resposta da Consellería. Nun debate recente, no último pleno, nunha proporción de lei, mantive en silencio. Aquí, porque sobre Navantia levamos falado moito e feito pouco e xa non sabe un que máis contar dunha comarca que leva 20 anos con penalización política hoxe non vou guardar silencio Non pero tampouco vou empregar todo o tempo non quero cansar a, a impaciencia que xamos a outro día porque tamén estou impaciente pola resposta porque levamos 28 anos esperando unha resposta positiva de algún goberno de algún goberno non vou, vou empregar todo o tempo, podería agora mesmo calar e deixar pasar o tempo, estou no meu dereito. Non o vou facer. Porque agardo impacientemente a resposta do conselleiro. Eu xa sei que que cousas non se cumpriron. Teño dúbida de dúas. Unha fundamental, as dúas son importantes, unha fundamental o dique. Do señor conselleiro, habemos dique ou non habemos dique? Date question. Temos dique ou non temos dique? e logo se vais a falar outra cousa que non teña a ver co tema pois eu terei que escoitar que tamén está na miña briga, pero de logo estamos xogando cas palabras e aprobando por unanimidade de iniciativas a respeito deste tema por unanimidade porque interesa quedar ben a prensa da comarca que logo repetidamente non se cumpren como dixen, non vou empregar todo o tempo Mas, nada, moitas gracias e agardo esa resposta Gracias, señor Branco Parga. Resposta do Consellerio de Economía e Industria. Gracias, presidente. Boas tardes a todos. Oxe, volvemos a analizar aquí no Parlamento a situación do naval galego. Como achas saben ustedes, eu requeré en varias oportunidades esta é unha prioridade absoluta para o goberno do asunto. Saben os galegos moi ben, que os extraviadores que están aquí, que sempre que é necesario o apoio do goberno galego, aí estamos. O compromiso da Consellera de Economía e Industria con o Valde Galego é visible, é sincero e indiscutible. É un feito que desde primeros de comezo desta legislatura apostamos por recuperar non só o sector, o sector naval, sino realmente o que apostamos por recuperar foi o tempo. Efectivamente, señor Parga, Blanco Parga, non estamos satisfeitos, pero non est estamos sendo honestos, non engañamos a ninguén, Somos moi conscientes, conscientes de que hai preto de 17.000 personas na comarca que dependen desta actividade. E eles son unha gran preocupación para continuar, comprometidos con a proposta de solucións que garanten a continuidade do sector naval en Ferrol. Usted fala do dique flotante. Para lograr o asunto está a defender desde o primer momento a necesidade do de dotar de traballo a Navantia, a todos os niveles, ao máis alto nivel. O noso compromiso con ese dique flotante é firme e non vai a cambiar. Non é unha pose. É un compromiso e hai unhos feitos. Fomos os primeiros en por rima da mesa a proposta concreta. Fomos os primeiros, os primeiros e probablemente os únicos, que seriamente falamos de número, de coste económico. E fomos os primeiros, como non fixo ningún goberno da xunta, nunca, en comprometer a nosa colaboración, con, de forma subsidiaria con a construcción dese de flotante na división de reparacións de Navantia. Sabemos moi ben que o Porto de Ferrol se atopa na, rupa, na ruta de buques de tecnoloxía avanzada e, ademais, somos conscientes que o duque flotante permitirá un novo tipo de mercado, o acceso aos teleiros de Navantia ao mercado de transformacións navais e artefactos offshore. É verdad que temos un problema, que estamos asumindo de frente. Un problema que usted ten que ser sincero, que se abandonou durante os últimos oito anos. E queremos transformar ese problema en unha oportunidade para a comarca de Ferrol. Por iso a Consellería defende sin fisuras e con total convencimento a viabilidade de un proxecto que ten sido avalado por o Colegio Oficial de Enxeneros Navais e Ocenaicos de Galicia a proposta deste de conselleiro. Un estudio concreto relativo á viabilidade técnica e un estudio concreto que por primeira vez fixa a viabilidade económica. Propostas que, por certo, o anterior goberno que usted apoyaba siquiera escoitou, nunca, nin escoitou. E que, por suposto, usted, ustedes, cando estaban en estas sillas azuis de aquí, siquiera fixeron ni unha sola proposta. Pero é verdad, é verdad, ustedes apagaron a súa pena. É verdad, a estrategia de falta de interés por este sector xa os fixo pasar á oposición. Agora é toca a outro goberno, é verdad. Un goberno que, por diferencia, está escoitando este problema en reiteradas oportunidades. O antigo Ministerio de Industria, o SEPI, recibieron a nosa proposta como recibió este goberno. E nunca, nunca quiseron contestar. É moi importante decir a xenta a verdad. Este problema é un problema de Galicia, desde logo. É un problema que a responsabilidade non está en Galicia. A responsabilidade está en Madrid, porque Navantia na é propiedad 100% estatal. É evidente que o compromiso, a falta de compromiso do anterior goberno durante todos estes anos en Perú o problema. Esa actitud, esa actitud de falta de respeto institucional, por lo menos esa actitud mudou con a chegada do novo goberno. E quero recordar, por si esquece, que fai solo tres meses que este goberno o novo goberno está en no poder en Madrid. E desde esos tres meses, fai en do, dos meses tuvimos todas estas reuniones para trabajar a este respecto. Eu trasladei ao secretario general de industria e tamén ao director xeral de industria a necesidade de dotar de, de carga de traballo a Naval Ferronal. Ferronan. Eso foi en Xaneiro. Ese mismo mes mandei unha carta ao presidente da Serpi, con o que tuve unha conversación ao día seguinte de ser nombrado para, fa, para falar de urxencia deste asunto. Tuve unha reunión con o presidente da Serpi, lunga e detallada, e hasta tres conversacións telefónicas a este respecto. En febreiro, tamén, con o presidente da Xunta, mantuve unha reunión con o Ministerio ministro de Industria, Energía e Turismo, o 6 de febrero exactamente, donde os pusimos a nosa proposta ao respecto. En marzo, o presidente reunirse con a vicepresidenta Soraya Sala de Santa María e volví a insistir a necesidade de apoio de España, do goberno de España a ese asteleiro. E unha semana despois, o presidente Feijó mantuvo unha outra reunión con o presidente do goberno donde o naval foi o eixo central. E garantizo que seguiremos facendo todas as decisiones necesarias hasta conseguir o noso objetivo. Por lo visto, o seu objetivo. Pero recordan ustedes, tamén, os, os eh, traballadores, alguna reunión seria con alguna proposta ao respecto do Ike Flotante solicitada ao goberno anterior por o goberno anterior da Xunta de Galicia. Recordan unha sola reunión? Non a subo, non a busquen. Para nós é evidente que a actividade andaba na comarca de Ferrol é un compromiso irrenunciable. E aí están os feitos. E eu coincido con usted, é urxente. É urxente arranxar a cuestión do naval galego. E por iso, e probablemente porque eu tamén nací moi cerca de Asteleiros, e porque esta consellería ten tomado esta, este problema como unha prioridade. Comprendo a súa presa, comprendo a presa dos traballadores, e a comprendo tamén porque se perdeu unha legislatura Cuando todas as necesidades de Galicia foron ignoradas. E agora, usted encendía as es que era recuperar o tempo perdido. É normal que se eso. É normal. É normal que se o que non foron capaces de arranxar. E nos, e xa lle digo, estamos comprometidos con eso. Tanto eu mismo, como presidente da Asunta, temos presa. E lle digo que non nos gusta que o goberno de España teña dudas a respecto. Queremos toleridade e queremos rapidez. E non vamos a escatimar esforzos para conseguir ese objetivo. Mientras tanto, vamos a seguir traballando como sempre. Ajudando ao sector naval. Conseguindo cosas importantes, como a reactivación do Fondo Patrimonial de Garantías de Pimar, que apoya a ese sector. Os fondos de formación, que usted sabe que estaban completamente bloqueados por o Ministerio anterior. Dotando de financiación ao sector máis de 30 millóns de euros. E usted me pregunta por o plan. O plan do naval. Foi preparado con os con os empresarios de Ferrol. Está plantexado na mesa de diálogo social, donde hai dous sindicatos, como usted ben sabe. Mire, e aí está un plan concreto, completo, con unha folla de ruta, e aí se incluye, desde logo, a súa preocupación, o dique flotante. E, ademais, non vamos a deixar de insistir na defensa do sector naval, tamén dos asteleros privados, tamén da industria auxiliar, lultando porque podan competir nas máis condicións que os demais asteleros europeos. Por eso impulsamos solucións para o tema do otras lease Estamos facendo todo o que está en nosa man para deixar claro en Bruselas, para que o noso goberno, o goberno de España, deixe claro en Bruselas que non pode aceptar ninguna proposta que non permita aos asteleros galegos contratar nas unhas condicións que os do resto de Europa. Estamos, ademais, de acordo con os asteleros en facerlo hasta as últimas consecuencias. Por lo tanto, é verdad, aprobamos por unanimidade esa proposta que contaba con o apoio decidido do Grupo Parlamentario Popular. Creo que é unha actitud responsable, porque creemos en eso. Este é un tema de toda a comunidade galega, de toda Galicia, en non de colores políticos. o unha defensa nova galego debería ser unha responsabilidade compartida. Debería ser unha responsabilidade de todos. Desde logo, eu como consellero, no, no nombre do Gobierno, vamos a continuar, estamos comprometidos, e vamos a fazer todos os esforzos necesarios para, aunque en o menor tempo posible moito menos que os oito anos que pasaron, podamos impulsar a reactivación do sector naval en Galicia, en particular, donde usted me plantea na comarca de Ferrol. Vamos a seguir loitando, vamos a seguir loitando hasta conseguir o objetivo. E noso objetivo é que esta lei do teña carga de traballo. Muchísimas gracias. gracias señor Consellero. Gracias, señora Sestallo. Grupo Parlamentario Popular, señor Abarro Sánchez. Gracias, señor presidente, señor consellero, señorías, traballadores de Navantia, boa tarde. Señor Blanco, no pasado pleno desta Cámara, concretamente o pasado día 28 de marzo, Debatimos unha iniciativa sobre o sector naval, a que vostede tamén fixo referencia, que unha vez máis recollía a construcción inmediata do dique flotante, garantir a carga de traballo para os astaleiros da Ría de Ferrol, desenvolvemento do plan industrial e facer política comercial en Navantia para cadar máis contratos. E vostede dixo que este debate era xa extremadamente cansino, un asunto que xa se debatiu neste Parlamento máis de 50 veces, que a paralización do naval o que precisa é de menos palabras e máis feitos, o que volveu a repetir hoxe. Mesmo fixo vostede un minuto de silencio, o que vostede chama máis ben un berro de protesta, pois leva, señor Branco, feitos moitos berros de protesta nestes últimos oito anos de goberno socialista. Sí, fixo moitos berros de protesta cando un goberno que vostedes apoyaron e que efectivamente tivo moi boas palabras pero nin unha soa acción vostedes nada dixeron. A impaciencia chegoulle agora, señor Branco. Están vostedes fartos de teatro, de circos e de pantomimas, como tamén decía a portavoz socialista no debate sobre o naval o pasado pleno. Pero miren, señorías, o circo e as pantomimas fan as vostedes. Cando o señor conselleiro de Industria presentou en ferro os estudos de viabilidade técnica do dique flotante de Navantia, a primeira vez que se puxo en riba da mesa un proxecto para a construcción desta infraestructura en a que o goberno galego se implicou directamente ningún representante de Navantia nin da SEPI do goberno socialista de España acudiron para avaliar a proposta. Ningún. Non acudiron para avaliar a única alternativa seria para a xeración directa de carga de traballo inmediata para a plantilla de Navantia na Ría de Ferrol e a súa industria auxiliar e que foi elaborada pola Consellería de Industria, polo Colegio de Ingenieros Navales de Galicia, como xa indicou o Conselleiro. Pero, señorías, dende o Goberno Socialista de España, que non se presentou para avaliar este proxecto, a pesares de desacreditouse este, intencionadamente este estudo presentado polo Goberno Galego, desautorizando dende Madrid os estudos de viabilidade elaborados polo COIN de Galicia, o que provocou a dimisión, como saben, da Directiva de Enseñeiros Galegos, e que, por suposto, ainda a data de hoxe siguen avalando o estudo presentado. E, a pesar de todo isto, e con motivo da proximidade das eleccións do 20 de novembro, o exdelegado do Goberno Socialista veu a Ferrol a anunciar que apoyarían económicamente o proxecto do dique flotante. Incrible, verdad? Non é iso teatro, señorías veñen a apoyar económicamente algo que ni siquiera quixeron coñecer. E logo, despois de acordar en declaración institucional do Concello de Ferrol o apoio ao futuro dos astaleiros de Navantia na Ría de Ferrol por parte de todos os grupos políticos, incluídos o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, a demanda coordinada de un compromiso firme dos gobernos autonómicos e central que permita facer fronte á situación do sector naval na Ría de Ferrol, dotando os hostaleiros de carga de traballo suficiente que permita manter o nivel de emprego e que, seguindo o acordo plenario adaptado pola Corporación Municipal do Concello de Ferrol, se reclame que, coa maior premura, se elaboren os estudos de viabilidade e construcción do dique flotante o tempo que se insta a dirección de Navantia a reactivar a xestión comercial para conseguir novos contratos de construcción para os hostaleiro de Ferrol e reclamando tamén as xestións oportunas unha vez máis para o levantamento do veto productivo que pesa sobre a antiga estano até o ano 2015, desmarcanse vostedes do consenso político acadado institucionalmente, señorías. Sí, un consenso acadado con todos os grupos e co representantes sociais do sector. Para que? para facer pura demagoxa iniciando un camiño de plantexamento de iniciativas como a que hoxe nos ocupa, donde o único que pretenden é comprometer ao Goberno do Partido Popular a que faga de inmediato ou mesmo no prazo dun mes o que claramente vostedes non fixeron en oito anos de Goberno Socialista co beneplácito do Bloque Nacionalista Galego que apoyou a súa xestión de Goberno, señorías. Sí. Os xogos políticos cos que vostedes pretenden ocultar a súa pésima xestión en Navantia non servirán para desgastar a este goberno como vostedes pretenden. Os cidadanes non se enganan tan fácilmente, señorías, e han de saber quen, quen deixou a Navantia en quebra, porque Navantia está en quebra, señor Branco, ou igual que moitas outras empresas públicas, e un Ministerio de Defensa con un déficit de 30.000 millóns de euros. Eso non foi precisamente a xestión do goberno do Partido Popular, señorías. Foi a xestión do goberno socialista en España. E vostedes queren saber agora que fixo o goberno galego para solucionar os problemas do naval que vostedes deixaron pendentes. Sí, efectivamente. Pois mire, como xa lle dixo o señor Conselleiro, o goberno galego asumiu a responsabilidade de traballar polo naval dende a súa chegada á Xunta de Galicia priorizando e recoñecendo este sector como un sector estratégico para a nosa comunidade, defendendo sempre os intereses de Galicia e plantexando alternativas que poidesen paliar a grave situación dos nosos astaleiros castigados históricamente por dúas reconversións industriais, polo veto da Unión Europea a construcción naval civil en FENE e mesmo pola apertura dun expediente da Unión Europea en xullo de 2011 pola posible incompatibilidade co réxime da competencia europea dos incentivos fiscais de amortización acelerada coñecido como TASLIS. Lamentamos unha vez máis que todo o esforzo do goberno galego non tivese a mesma implicación do goberno socialista de España que non fixo nin a máis mínima xestión nin po levantamento do veto da Unión Europea nin po levantamento do veto de Navantia Fene nin cos apoios de Pimar nin pa apoiar as alternativas ao taslis nin pa defender o dique flotante que agora reclaman. Señor Conselleiro, dende o Grupo Popular agradecemoslle que tomase a iniciativa en defensa do noso naval proponendo e defendendo alternativas que posibilitaran que os astaleiros galegos poidese seguir mantendo a carga de traballo tanto na ría de Ferrol como na ría de Vigo e Pontevedra. Animámoslo a seguir traballando de xeito coordinado co novo goberno de España que de seguro, a pesar es dos escasos recursos dos que agora dispón, xa amosou unha clara vontade política de darlle solución á continuidade do setor naval galego. O noso grupo, o igual que o goberno galego, non mudou do seu compromiso, señorías, Claro que votamos a favor. E seguiremos traballando en prol do dique. Non, seguimos mantendo as mesmas demandas, as que nos propuxemos e as que acordamos en consenso no Concello de Ferrol, señorías. Invitámonos a participar dese consenso e de a traballar na mesma folla de ruta para defender os intereses de Galicia. E as máis de 5.000 familias da comarca de Ferrol que ven perigar o seu futuro e que o que menos precisan é a inseguridade que lles transmite a confrontación política que vostedes pretenden, señora Sestallo. Desgastar por desgastar, favorecendo a crispación e o debate estéril de cuestións fundamentais nas que deberíamos estar traballando conxuntamente como é o naval. Sí, señoría, iso non nos vai levar a ningún sitio. Como citou esta mañán o meu compañero Daniel Varela, algo va mal, efectivamente, Se non somos capaces de recuperar a confianza dos cidadáns que nos demandan esa folla de ruta que una construa, reivindique o interés xeral como guía de acción política fronte ás loitas partidistas, señoras Estallos, coite, eso era o que recoñecía o seu ex-presidente socialista, o señor Tauriño, si, sí, fáganlle vostedes caso, que, o que din os membros do seu propio partido, e deixense de confrontación política, vamos a traballar conxuntamente, que é o que nos demandan os cidadáns de Ferrol. Miren, No seguiremos apoyando o Goberno para que siga traballando na defensa do naval galego e que siga negociando o levantamento do veto coa Comisión Europea, a que se conclua a viabilidade do dique flotante mellorando as infraestructuras que permitan afrontar as futuras necesidades e a que reforce a actividade comercial de Navantia no exterior apoyando a participación en programas internacionales e a consecución de contratos que permitan incrementar a carga de traballo na ría de Ferrol. Iso foi o acordo ao que chegamos e o que seguimos matendo. O noso grupo vai a seguir mantendo eso e vai a seguir apoyando eso. En iso é no que está a traballar o goberno galego. Si é no que está a traballar o goberno galego. Esperamos entre todos a cadar os cumprimentos destas demandas co goberno O goberno do Partido Popular en España, señora Sestallo Lamento que os seus argumentos só sean insultos ao goberno Insultos ao señor conselleiro Eso quero que sepa que só sirve para desautorizala E para poñer máis en relevancia a súa pésima xestión A do goberno que vostede apoyou, señora Sestallo Sí, lamentámolo Eu, de verdade, que lamento moitísimo que vostede insistentemente Insulte aquí ao señor conselleiro E diga que non deu a cara e que foi fuxiu pola porta de atrás. Non, señora Estallo, eu tamén vivo en Ferrol e coñezo perfectamente as instalacións deste hotel onde vostede di que o conselleiro saiu pola porta de atrás. Non saiu pola porta de atrás, foi a Ferrol a dar a cara, a presentar o proxecto do dique e a falar ca xente de Ferrol, cousa que vostedes non fixeron. Nada máis e moitas gracias. grazas, señora barros réplica do autor da interpelación, señor branco parga. ben, di que non, pero aplausos non temos, non temos falta de aplausos eh? non temos falta de aplausos mire, señor conselleiro vou reducir a súa a súa Ah, tx, é tempo? To, Toca a min agora. Toca a min. Señor consellero, vou, vou concretar a súa intervención. Todos os gobernos anteriores eran malos. O goberno actual da xunta é moi bon e o goberno do Estado cae agora. Non recibe. Non nos fai caso. Pero non recibe. E cando digo non nos fai caso, non há cosa que diga este diputado. dio ou boi. Dio ou boi. Non lle fai caso na prima de renováveis, real decreto 1 2013, 2012 non lle fai caso na cuestión de interrupabilidade da Alcoa, Real Decreto 13 de 2012, non lle fai caso no tema Navantia, orzamento do no Estado que aparecen, por cuestións oficiais publicadas. Recibir, reciben, caso, ningún. É unha constatación formal. En eso considera comigo. Pero mire, o que non se pode é fuxir e vir aquí a facer un paripé. Mire, a iniciativa aprobada por unanimidade, claro, isto que pasa, que se vote logo, da igual o que se vote, que foi o que dixo a deputada do Partido Popular. Seguiremos votando, seguiremos votando. Claro, pero que a iniciativa que se votou tiña, tiña compromiso a respeito do Estado, a respeito, pero que tiña tamén compromiso a respeito da Xunta. E vou nos repetir, por se si nos lembra, tiña dous compromisos a respeito da Xunta, que non depende de ninguén, depende desta Xunta. Cal era a presentación dese plano industrial anunciado no 2009 terían tempo. Non será por tempo. Anunciado no 2009, ou acaso non foi anunciado? ou acaso non foi anunciado, ou non está no medio de comunicación. E o cumprimento da lei do sector naval de Galiza, que é de 2010, tamén por unanimidade, presentar un informe de cumprimento desa lei aquí, eso non tiña a ver co Estado, era coa xunta, e non se fixo. E do, do Estado, efectivamente, cero, cero total. Recibir, recibir, non caso ningún. Mire, vostede va conselleiro, vai conseguir unha cousa que non pasou nos últimos 20 e pico anos en Avantia. Os gobernos anteriores malísimos, eh? E digo, xa sabe que é, que nos próximos meses, Nos próximos e poucos meses, Navantia non vai ter ningún, dique, ningún barco no dique. Vai ter os todos os diques valeiros. Eso non pasou nos últimos 20 e pico anos. Navantia queda sin carga de traballo, a ver se si nos enteramos. E o tempo corre, porque Navantia este ano vai perder, vai perder 2.500 postos de traballo de auxiliares. E o tempo corre. Si, o consello da Llambro, non goste que o consello da hombro calquera cousa. Claro, hora naval vai manifestar, vai anuncia que vai ir cara a Madrid. Pero vou unha cosa, señor mire, para de da súa, e xa coinciden varios plenos, cando ustedes ven aquí, aparecen as referencias do IPI, Índice de Producción Industrial. Hoxe, supoño que, será, que está, xa vou traer documentos, porque senón que debater aquí complicado. Índice de Producción Industrial. Galiza, baixa no que vai do ano 8,7. O Estado, o 2,7. Somos a segunda comunidade do Estado que máis baixa. Algo terá que ver política industrial, Galiza encabeza en, en con 93% de marzo os concursos de acreedores. Encabeza no Estado. Algo terá que era a política deste de, de bono de Os, os tan espectadores. Mire, señor conselleiro, déalle unha oportunidade do país. E pide este, humildemente este diputado de Venegar. Déalle unha oportunidade ao país. Deixe a consellería. Xa está. Hai vida fora destes muros. Hai vida. Dedíquese a ela. Isto non é para vostede. Mire, vostede, vostede que ten un goberno que o seu presidente está convertendo un pequeno atila para o país, sistema financiero galego, rematado. Concurso eólico, rematado. O IPI, acabo de dicir. Concurso de creadores, acabo de dicir. Incremento de paro, aumento de migración, sectores produtivos desfeitos, o naval, público e privado, desfeito, terra queimada como as fragas do EUME. Ese é o resultado, ese o resultado da súa legislatura. De unha oportunidade ao país. Hoxe dixeronlle os das preferentes, aquí, en sede parlamentar, e como aquí se aproba todo por unanimidade a respeito ao naval, e iso é unha sinvervecería política, cando se fala de escrédito político, é iso. Xente que vota unha cousa que non vai cumprir. E aquí votou se por unanimidade a empezar, polo pequeno Atila, polo señor Fijó, que parece, como lín un foro, o almirante do Titanic que cando o buque se afundía mandaba a orquesta a tocar orquesta isto que hai por aquí nos bancos azuis pero o buque o Galiza afúndese pois na seguinte moción que dá peste de tripulación espera a ver se o Partido Popular vota por unanimidade porque este grupo se si de aquí a lá non se aclaro de que, vai solitar o cese formal do conselleiro a ver se daquela vostedes mantén a unanimidade que ven mantén hipócritamente neste Parlamento repetidas veces Mais nada, é moitas grazas.